perfecta, pero es que non podemos ir todos os días ao mercado a comprar produtos frescos das nosas rías. Desde Burela comercializan a través da súa propia páxina web mariscos de gran calidade e ademais en perfecto estado de conservación para que cheguen ao consumidor frescos. Natalia, moi boa mañá, contanos como conseguen. Moi bons días, Maites. Pois, como ves, hoxe quísenme acompañar ben acompañadiña. Teño por aquí estes centolos vivitos e coleando, como di outro, e así van a chegar en menos de 24 horas pois a todos eses clientes que se acheguen a esa páxina web www.cetariaburela.com e que queiran degustar pois estes mariscos. E todo gracias á iniciativa que dende hai 10 anos puxeron en marcha nesta Cetaria. E o seu responsable é David Rivas. Bos días. Hola, buenos días. Como pode ser que en menos de 24 horas estes centolos e todo o resto de mariscos que temos nesta Cetaria pode chegar tan fresco como que consumimos aquí a pé de ría a calquer punto de España? Bueno, a ver, nosotros temos a ventaxa aquí que compramos o marisco todos os días aquí nas lonjas, diariamente, bueno, entonces enviámoslo según os pedidos diariamente, sale de aquí aproximadamente ás 6 da tarde, e chega ao domicilio a calquer punto de España de calquer cliente que nos faga o pedido, lógicamente, sobre as de 9 a 1 da mañá do día seguinte. Hai que dicir, como é un pouquiño o proceso? O cliente vai a esa páxina web www.cetariaburela.com e ali que atopa? Un pouco todo o produto que ten, os precios, contanos un pouquiño. Bueno, a ver, nosotros temos unha página que efectivamente ben dicho, como dixo usted, que temos unha tienda online, entonces aí se reflejan os precios todo do mercado, porque ese precio varían diariamente, a ser produto autóctono e fresco varían diariamente, e aí se pode encontrar todos os produtos que temos en época, de diferentes tamaños, porque tamén é importante saber diferentes tamaños, bueno, fai o pedido, pode xa comprar automáticamente. Estamos vendo precisamente imaxes agora desa páxina web a que se poden achegar os clientes por si queren ir botando un ollo xa, Hombre, claro, por supuesto. E, bueno, fai o pedido, automáticamente recibímoslo aquí, bueno, pues, nun transporte xa especial, un frío, sale, mañá pola mañá teñen no seu domicilio. Eso é. O certo é que está garantizada a calidade e a frescura do peixe, non? Porque, bueno, do marisco neste caso. Unha vez, como é ese traslado? Como é o envío aos domicilios? Como se fai? Bueno, vamos a ver. Nosotros estamos comprando, especialmente o que máis estamos vendendo é o centolo na época e percebe movemos moito. Compramos en todas as lonjas de aquí de Galicia. Bueno, aquí a ventaxe que ten o cliente, pois que sabe que o produto que é autóctono, que non hai ningún intermediario, o sea que é comprado na lonja e recibido no domicilio na mesa da persona que elija comer o marisco ese día. Estamos vendo precisamente agora mesmo como se están facendo eses encargos que xa temos feitos, porque falamos de que diariamente aquí se reciben uns 20 encargos diarios de toda España, fundamentalmente Madrid e Barcelona, falábamos antes, non? Sí, bueno, a ver, aquí especialmente cando máis se está vendendo son jueves, viernes e sábados. Son os días fuertes. Hai días de 20, hai días de 30, hai días de 40 e hai días de 10. Especialmente cando máis se consume, pois cando hai festas especiales como o Día do Padre, o Día de San Valentín ou en Navidades. Navidades é o fuerte, Navidades realmente pois sí que é o fuerte, sí. En canto aos precios temos marcados na páxina web, pero ti antes comentábasme que, por exemplo, habitualmente no marisco é un produto que non ten un precio establecido fixo, sino que varía de día a día. Pero xa a día de hoxe eu fago un encargo e mañán sube, mantedes o precio. Sí, a ver, o marisco, lógicamente, como é un produto que se compra todos os días, ten precio diferente, depende, por exemplo, percebe das mareas, depende do tempo que haxa, incluso hai veces que non hai, pero bueno, nosotros ese riesgo corrémoslo, claro, se temos a mala suerte que nos sube o produto, pois temos que mantener o precio, porque o cliente xa o ten comprado. Non sei se hai opcións ou planteas esa posibilidade de ampliar o negocio, de ir máis alá, como está a cousa? Bueno, a ver, os tempos non están moi bollantes, pero bueno, é un negocio que funciona porque realmente a xente, pois, xente que en ciertas ciudades de España non pode conseguir tan fácil este produto, porque non pode conseguir tan fácil,
Pois funciona porque, claro, non hai ningún intermediario, entonces os precios pois, son moi asequibles, o sea, calquera persona, pois, gracias a Dios, pode comer marisco. Decíasme antes tamén que houbo incluso demanda que chegou de fora de España, pero que non se puido atender, non? Sí, bueno, sí, houve varios pedidos de fora de España, pero sí, como anécdota pode contar unha persona que estaba de viaxe en Suiza, viña para Madrid, fixo o pedido de Suiza, e cando chegou a Madrid tiña o marisco na casa. Bueno, quédanos menos dun minuto, estou vendo que están embalando aí estas caixas, creo que van para o meu domicilio, non? Xa vexo aquí o repartidor tamén preparado. Sí, van directamente para o teu domicilio, sí. Non, hai que decirlo que todos aqueles que queiran facer ese encargo, pois que de verdade, que boten un ollo a esta página web que facíamos mención antes, www.cetariaburela.com, e que ali fagan o seu encargo, que lle aseguramos 100% que van ter este produto fresquiño nas súas casas, e que, como ven, pois xa non lo levan pola porta. David, isto despois de 10 anos é resultado, é éxito, é clave de que funciona e que realmente está cumplido co cliente, non? Sí, home, todo se pode mirar nesta vida, pero bueno, estamos contentos. Sí. Bueno, David, moitas gracias. Eu, compañeiros, como vedes, pois nada, o meu pedido xa foi saindo por aí pola porta, vos si queredes outros, a esa página web, facedo vos encargo, que eu hoxe non atendo razóns, Non me extraña. Gracias, compañeira, gozade que estades en un sitio estupendo por facelo. Ata loguiño. Lucía